Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe a quenda diste espazo das madrugadas correspóndelle a un dos personaxes máis entrañables do grupo cultural Nós, a xente do redor. Trátase de Pablo Cid, e é entrañable pois a pesar de que tal vez teña máis dificultades que outros para levar adiante o seu traballo e a súa vida cotiá, faio cunha entereza e paixón impresionante. Pablo, ademais de colaborar cos labores de infraestructura do noso grupo, escribe poesía cunha gran sensibilidade. Tamén quero resaltar a súa mestría no uso da palabra cando o seu labor é en prosa, sendo magnífica a súa dialéctica na descripción das distintas situacións que expresa nos seus textos. Hoxe para min é un pracer poñer voz a un precioso relato que Pablo regálanos no número 21 da nosa revista, titulado A viaxe do amor e da amizade. A viaxe do amor e da amizade. Nun pequeno pobo onde o vento abaneaba as árbores con suavidade, vivían Sara e Lucas. Dende nenos foran inseparables, as súas vidas entrelazadas por unha amizade profunda e sincera. Co paso do tempo, esa amizade transformouse en algo máis e ambos decatáronse de que os seus corazóns latexaban ao unísono. O amor floreceu entre eles como unha rosa na primavera. Compartían risas, soños e esperanzas, pero tamén afrontaban os altibaixos que a vida lles presentaba. A pesar do seu amor, Sara loitaba cos seus propios demos internos, a inseguridade e o medo a perder a súa propia vida e o seu espazo, xunto co temor de perder a Lucas, nubraban a súa mente. E ás veces os celos apoderábanse do seu corazón. Lucas, sempre paciente e comprensivo, intentaba tranquilizala, asegurándolle o seu amor incondicional. Porén, os momentos de dúbida e incerteza eran inevitables. Sara, na súa loita interior, a miúdo culpaba a Lucas dos seus problemas, descargando nel a súa frustración e angustia. Lucas, aínda que doído, entendía que as súas palabras eran froito do medo e non do seu verdadeiro sentir. Queridos amigos, continuade coa lectura de este relato tan impresionante que nos regala o noso querido Pablo Cid. Grazas, Pablo.